Ben, boa tarde a todas e a todos os valentes e as valentes que, a pesares do bo tempo que temos fora, pois prefiren ou dan prioridade á cultura. Na sesión da tarde de hoxe, seguindo en Fariña co tema das Irmandades da Fala na América, temos 3 relatorios. Segundo a orde de intervención está o doutor Alfonso Iglesias Amorín, á miña esquerda, xeográficamente falando, que falará dos ecos das Irmandades da Fala en Cuba. Despois falarei eu mesmo por segunda vez no día de hoxe. En parte, teño que dicir, porque o relator previsto sobre a Argentina, o doutor Gregorio Guerreiro, por cuestións familiares, xa nos comunicou hai varias semanas que non se podía facer cargo deste relatorio. Por tanto, xa que un tema que eu tamén teño investigado, pois decidín asumilo eu. Así que, descúlpeme de entrada se me van a escoitar no día de hoxe 2 veces. En terceiro lugar, a profesora Pilar Cajiao tratará o tema do galeguismo no Uruguai. Imos proceder a unha pequena orde ou un pequeno cambio na orde de intervencións, parte porque parte do público ten que ausentarse dentro dunha hora máis ou menos. Eu sei que ten interese sobre todo en escoitar a intervención sobre a Argentina, de maneira que intervirei eu primeiro e a seguir intervirá o doutor Alfonso Iglesias, a que presentarei debidamente, pero se pode facer agora. Doutor en Historia Contemporánea pola USC, cunha tese sobre a imaxe das guerras de Marrocos na opinión pública española, tese que está en proceso de adaptación para publicación. Ten publicado varios traballos sobre a Segunda República, sobre unha das razóns polas que pensamos nel pro relatorio sobre Cuba, precisamente sobre a guerra de Cuba e a súa imaxe e repercusión en Galicia. Fai parte do Grupo de Investigación Hispona e na actualidade bolseiro postdoctoral tamén do Grupo de Investigación Hispona na USC. Ben, entrando entón sobre as Irmandades da Fala na Argentina, é dicir que, igual que vai acontecer no caso de Cuba, a difusión, o espallamento das ideas que encarnaron as Irmandades da Fala dende 1916 no seo da comunidade inmigrante galega que residía na Argentina, e de xeito moi especial na súa capital, en Bos Aires, tiña varias precondicións que en principio parecían favoráveis á difusión do galeguismo, ou polo menos dun novo credo político que chegaba dende Galicia. En primeiro lugar, a concentración espacial. Non é ningunha exageración. No 1914, Bos Aires era a cidade galega máis importante do mundo. Segundo podemos calcular, con base unha extrapolación dos datos do censo argentino en 1914, que había máis de 100.000 galegos, case 120.000 galegos, nados en Galicia, entendendo como tales os que naceran en Galicia, que moraban na capital argentina no 1914. Iso estaba moi por riba da Coruña, estaba moi por riba de Vigo, que naquela altura era o Berbés e pouco máis. Teñamos en conta, ademais, que a segunda cidade galega era A Habana, a terceira era a Coruña e a cuarta era Montevideo. É dicir, extrapolando, non exageraban que dicían que xa daquela Bos Aires, se pode dicir Galicia, capital Bos Aires. En segundo lugar, desas varias deceas de milleiros de galegos, entre un quinto e un cuarto estaban artellados en sociedades. É dicir, era unha comunidade cunha relativamente alta cohesión identitaria. Ustedes me dirán, unha minoría. Sí, pero noutras comunidades inmigrantes a porcentaxe era menor. Unha comunidade que contaba con o que estaba nucleada de forma orgánica por unha grande institución mutualista que estaba en proceso de crecemento continuo, como era o Centro Galego, fundado no 1907, a varias asociacións recreativas, dúcias de asociacións microterritoriais de ámbito parroquial, municipal, comarcal e ás veces provincial, que na altura ascendían a varias decenas e que non facían senón medrar, e que lle dotaban, digamos, a colectividade galega dunha sorte de aparencia, un tecido moi orgánico. É dicir, os inmigrantes podían escoller diversas formas e niveis de socialización. Por suposto, moitos deles pertencían tamén a institucións españolas, outras non, pero o Centro Galego como hospital superaría en pouco tempo, ultrapasaría un pouco tempo o Hospital Español.
Non solamente había asociacións, non solamente había festas, non solamente había, digamos, unha serie de bairros, sobre todo do centro, a cidade de Bos Aires, Constitución, San Telmo, Parque Patricios, que tiña unha presenza galega, digamos, moi importante. Teño feito algúns cálculos e podemos dicir que o limes da presenza galega relativo estaba na rúa Montevideo ou Talcahuano, os que coñecen Bos Aires xa me entenden, pero que en todo caso, nunha cidade onde os grupos inmigrantes estaban bastante mesturados, como era Bos Aires, neste senso. As cidades de inmigración latinoamericana non son as norteamericanas, non hai zonas homoxéneas de poboamento, non hai guetos, non hai Little Italis, pero sí hai lugares onde hai maioría relativa duns inmigrantes ou doutros. Ademais desta presenza visible, digamos, en forma de comercios, en forma de asociacións, en forma de manifestacións públicas, tamén había unha esfera pública bastante visible a colectividade galega. Había unha prensa que podemos chamar étnica, quincenarios, semanarios, Nova Galicia, dende 1901, El Eco de Galicia, que viña de antes, Correo de Galicia, dende 1908, era o que un inmigrante do que falarei despois, o escritor ourensán Eduardo Blanco Amor, chegado a Bos Aires no 1919, chamaría con certa retranca anos despois, era el mundo de los periodiquines regionales, non? Que sería a fase previa a dar o paso aos xornais argentinos para os plumillas ou aspirantes a selo. É dicir, inmigrantes que moitas veces chegaran en segunda clase, cunha formación, eran os que o escritor Francisco Gran Montañe, vasco argentino, burgalés, bueno, moitas cousas, chamaba os bachilleres, é dicir, xente que non chegaban para traballar necesariamente no sector servizos ou na industria, senón que, sobre todo, querían facer fortuna ou probar fortuna como mestres, como literatos, como xornalistas, etc. E isto incluía, dentro do propio Blanco Amor, até outros persoaxes, tamén vencellados por un tempo as Irmandades, como Xaquín Pesqueira e algúns máis. E a maiores, o grau de politización dunha parte dos líderes da colectividade galega era relativamente alto, ou era máis alto do que noutras colectividades inmigrantes peninsulares. Por que? Ben, na miña opinión, por interacción de tres factores. Dende a presenza, dende 1879, dende 1875, en realidade, dun grupo de expatriados ou exilados republicanos federais e algúns de simpatías máis ou menos regionalistas, o mesmo acontece na Habana, os que se uniron dende comezos do século XX en vagas sucesivas activistas sindicalistas, algúns socialistas e anarquistas, e, sobre todo, agraristas, que proviñan a súa maioría da Galicia Sur. E, sobre todo, a Galicia Sur, non exclusivamente, pero sobre todo a Galicia Sur a que migra a Argentina. E na Galicia Sur, onde o agrarismo, sobre todo o agrarismo partidario, o maior movimento social, o sindicalismo agrario, que existe na Galiza do primeiro terzo do século XX, onde o agrarismo ten posición máis radicais, onde hai máis foros e onde os emigrantes son máis proclives a adoptar actitudes de abolición dos foros. En segundo lugar, porque a propia configuración societaria da colectividade galega en Bos Aires, que neste aspecto era algo diferente da de Cuba, deixaba máis campo libre, digamos, para pluralidade asociativa. O centro galego, que na Habana tapaba todo, prácticamente, en Bos Aires era menos poderoso, porque o centro galego entre 1892 e 1907 desaparecera e o novo centro galego non tiña unha posición tan dominante. Había moitas elites da colectividade que pertencían a outras asociacións e pensaban en facerlle sombra. E, en terceiro lugar, porque unha parte da inteligencia, chamémoslo así, da colectividade galega, por exemplo, os socialistas, os activistas socialistas, a diferenza de Cuba, optan de maneira decidida, en parte por directrices do Partido Socialista Argentino, polo que podemos chamar a política étnica, por facer axitación dentro da colectividade, para así servir de trampolín ou de panca para influir en Galicia, mediante
as escolas mantidas polas sociedades microterritoriais ou de instrucción, o apoio ás sociedades agrarias, etc. etc. Existía, ademais, o que podemos chamar un discurso partillado por boa parte das elites galegas da colectividade inmigrante, das elites da colectividade inmigrante galega, unha sorte de matriz prepolítica de afirmación étnica. É dicir, inda que na súa maioría se sentían españois e non tiñan problema en identificarse coa nación ou coa identidade nacional española, sí que existía unha sorte de necesidade, ou sentían a necesidade de reivindicar a dignidade da condición de galego fronte ao estereótipo negativo que imperaba en boa parte da esfera pública argentina e fronte ao que moitas veces consideraban o menosprezo ou o desprezo aberto por parte das sectores oficiais da colectividade española, por parte, digamos, da cultura española en xeral. Acudíase así, por parte de moitos intelectuais galaico-argentinos, antes de 1916 e despois, a historia de Galicia, a literatura, a mitos partillados que non eran conflitivos co panteón patrio argentino, Cristóbal Colón, o presidente Rivadavia, de orixe galega, o explorador Villarino, etc., etc., recorríase, decir, sobre o berce galego de Colón, teoría inventada no 1899 por un erudito pontevedrés, Celso García de la Riega, denostada polos galeguistas nun principio, polo propio Murguía, na Argentina e tamén en Cuba escribíronse regueiros de tinta. Claro, non era conflictivo, non era un conquistador, non era un colonizador, era un descubridor. E, ademais de paso, disputábaselle a súa paternidade, o que era o grande rival en termos simbólicos, que era a colectividade italiana. A todo iso uníase a exaltación da paisaxe, das belezas naturais, unha vindicación da dignidade do idioma galego, aínda que non se defendese o seu uso público, en fin, sobre estas cuestións falará mañá o profesor Monteagudo con maior coñecemento que a min. A mensaxe que querían propugnar era non somos parvos, primeiro punto, a pesares dos sainetes, a pesares dos estereótipos, a pesares das brincadeiras, non emigramos porque Galicia sexa pobre, emigramos porque o Estado nos trata mal, porque o Estado non atende como debería as necesidades de Galicia. Iso, obviamente, era unha mensaxe que moitas veces se esluía en tons que eu chamaría de saudosismo ou morriñento, pero que outras veces podía adquirir algunhas potencialidades reivindicativas. Había antecedentes regionalistas variados, de carácter máis ou menos republicanos, de carácter máis ou menos regeneracionistas, dende Castro López, que se moderou progresivamente, o republicano Xulio Carballa, o pedagogo Ignacio Ares de Parga, pequenos grupos que existiran no período de entre séculos, como Atenea Rosalía de Castro. Había autores que practicaban un costumismo literario morriñento moitas veces en galego ou ás veces en castelán, aínda que con temática galega. Un deles pois, era o xornalista Fortunato Cruces, director de Nova Galicia. Podemos, ademais, dicir que coa chegada, debido ao feito de que nas dúas primeiras décadas do século XX, cando se rexistra o pico, o maior número de chegadas de inmigrantes procedentes do rural galego, é o momento, digamos, en que eclosionan as sociedades de instrucción, a demanda de cultura en galego ou galega non galeguista, por exemplo, de teatro costumista para as festas, o aire libre ou baixo teito, tamén se incrementa en ese momento cando o teatro en galego irrompe teatro en galego chocalleiro, moitas veces de tema agrario, anticaciquil, etc., pero en galego. Ou cando, por exemplo, nas festas galegas, eu que pasei o traballo de contalas, ver como evolúen, ou nos repertorio dos orfeóns, xa non só hai arias de Verdi, xa non só hai coros wagnerianos, xa non só hai pasodobres, senón que tamén empeza a haber, digamos, folclore ou obras en galego, mesmo a difusión de composicións da Rosalía. Algúns destes precedentes, pois a evolución de algúns dos orfeóns galegos, como Orfeón Galego Primitivo, a revista Suevia, en 1913, cun precedente aillado. Máis tarde, digamos, como colofón destas iniciativas, e que foi paralelo máis Herodia, a fundación foi máis Herodia do que na Habana, a fundación da Asociación
protectora da Academia Galega en Bos Aires, que se converte en pouco tempo, digamos, adquire unha importancia económica maior do que da Habana porque Bos Aires, Argentina, ten máis peso económico do que Cuba. En todo caso, cando se fundan as irmandades, xa coñecemos a historia, finais do ano 16, primeiro os galegos de América entéiranse primeiro de todo pola prensa. Pola prensa, con certo atraso, pero tamén pola propaganda que as irmandades da fala comezan a enviar alén mar. E isto é unha estrategia que eu creo que a partir do 17, entre o 17 e o 18, tentan con certa intencionalidade. É dicir, Losada Diéguez escribiu algunha vez que eles tentaran, digamos, escribiran a todas as sociedades de América pedindo apoio para as irmandades e que o único que recibiron de cando en vez foi algunha carta dicindo pois moi ben, sigan niso, nos apoiamos, pero máis nada. Non? Igual que pasaba en Galicia, entre o 16 e o 18, mentres aquilo fose de reivindicar o uso de galego e que se lese, se falase máis galego, pois todo moi ben. Cando se empezaron a dar pasos políticos concretos, nomeadamente a partir de novembro do 18, coa afirmación en clave nacionalista da doutrina das irmandades, pois aí comezou a haber reticencias ou desavinzas. Non? En todo caso, por exemplo, xa Luis Porteiro Garea, na súa obra A los gallegos emigrados, en 1918, que escribiu constantemente en castelán, propuña que os emigrantes fosen o que chamaba o Estado Maior do movemento galeguista. Obviamente, aquí había un modelo no que basearse. É dicir, anos antes, fora o movemento agrarista, nomeadamente Basilio Álvarez, a súa Acción Gallega, os que procuraran un apoio por parte dos emigrantes. E o modelo de todo isto, como contei esta mañá, eran os irlandeses. Os agraristas galegos soñaban con ser a Liga Agraria, a Land League irlandesa, que conseguira apoios importantes entre os irlandeses e os Estados Unidos, as irmandades da fala, que miraban ou enxergaban moito o modelo irlandés, estaban fascinados, como case todos os nacionalistas minoritarios da Europa occidental naquela altura, por exemplo, da sublevación de Pascua, de Dublín, 1916, en abril de 1916, consideraban que tamén debían aspirar a ter un apoio dos irlandeses emigrados para a causa nacionalista. Máis importante parece ser a arribada entre 1917 e 1921 dunha serie de inmigrantes novos que tiveran contacto xa coas irmandades da fala en Galicia. É o caso, 1919, do Plumilla Ourensán, aínda non escritor, será despois un grande escritor, Eduardo Blanco Amor. É o caso de Foucault Lamas, é o caso de Ramiro Illa ou Isla Couto, é o caso de Xosé Ares Miramontes, que depois se establece en Rosario e se converte case no único promotor das irmandades na cidade de Rosario, algúns menos coñecidos como Vicente Gómez Paracha e algún máis. En toda a prensa de emigración ata 1919 pois hai unha recepción, ou rexístrase unha recepción bastante positiva do labor das irmandades, pero, como xa comentei, a súa definición como nacionalista provoca reticencias en algúns sectores, incluindo os antigos regionalistas clásicos, morriñentos. Fortunato Cruces, por exemplo, quero lembrar, o ano 19, publica un artigo en favor dunha cousa e en contra de outra cousa, onde o di o afirma cunha claridade meridiana. O galego está moi ben, pero que está moi ben, pero, por favor, somos españois, xa que emigramos en masa para as repúblicas latinoamericanas, o que precisamos é o castelán e non o galego. Con todo, dende América, isto dura todos os anos 20, case, víase con moita frecuencia os irmandiños con certo respecto. Asimilábaseos a novos regionalistas ou regeneracionistas. Moitas veces tiñase certo respeto polo feito de que digamos, as irmandades da fala concentraban unha boa parte da elite intelectual galega daquel momento. É o caso, por exemplo, do xornalista José Lence, director de Correo de Galicia, o principal semanario da colectividade galega, que viaxa para unha homenaxe a Sorei, a Cambados, en 1922, e volve fascinado por ter coñecido a Otero Pedrallo, Vicente Risco
Losada Dieguez, etc. E abre as páxinas do seu órgano de prensa moderadamente, pero abre as páxinas a colaboracións da elite galeguista, nomeadamente Vicente Risco, de outros. Desta maneira, aínda que parece que fracasan os tentos de crear, ao contrario do que pasa en Cuba, fracasan os tentos de crear unha irmandade directamente vencellada ás Irmandades da Fala en Bos Aires, sí que é certo que hai antigos regionalistas que viñan de décadas anteriores e que asimilan máis ou menos superficialmente o novo credo e fundan, a finais do 17, unha asociación chamada Asociación Regionalista A Terra. En ela están boa parte dos antigos republicanos, como Ares de Parga, está o propio Xaquín Pesqueira, que durante un tempo é home das Irmandades en Bos Aires e despois desaparece da escea. Eu penso, simplemente que porque ficha por La Nación, é dicir, pasa a xogar na liga dos xornais argentinos, pasa a comprometerse na política argentina, entón deixa o mundo da política étnica. Máis tarde vaise Miguel Revestido, un fillo del, por certo, che quería ser ministro con Perón, e ao mesmo tempo eses regionalistas, algúns dos novos nacionalistas, tenta xogar o que se podía facer a política, imos chamalo, entre aspas, política étnica. Como? Pois constituindo unha nova asociación mutualista co obxectivo de competir co Centro Galego, que sería a Casa de Galicia, fundada no setembro de 1918, e na que os galeguistas terían certo influxo a carón doutras elites da colectividade, aí asocianse con diversos grupos, entre eles algúns orfeóns. É dicir, non só se trataba de facer propaganda política, senón que aplicaron o manual da movilización política. O máis difícil é ter a xente xunta. Cando xa temos a xente, despois vemos o que se fai con ela. E como Castelao escribiría nas súas cartas anos despois, se tratábase de ter un amoado e despois xa se faría masa, masa compacta. Había modelos nos que inspirarse, sí, era o que fixeran os poucos catalanistas anteriores co Casal de Cataluña, é dicir, como contrapeso Montepío de Montserrat. Porén, aínda que a Casa de Galicia se declarou regionalista, aínda que contou coa colaboración de novos galeguistas como Blanco Amor, como un inmigrante da Peroxa que neste momento aparece, que é Rodolfo Prada Chamochín, que pois chegaría a ser o grande factotum do galeguismo porteño dende os anos 30. A Casa de Galicia axiña defraudou as expectativas que os líderes das Irmandades na distancia depositaran nela. Nomeadamente, cando a Casa de Galicia non só non adopta o galego, digamos, nos seus estatutos, nas súas festas apenas incluía, digamos, obras de teatro en galego, e o colofón é cando, no 1922, despois do desastre anual, manda, 22 ou 21, corríxeme, 21, manda unha expedición de voluntarios galegos de Bos Aires para intervir na Guerra de África. Vicente Risco, que se carteaba con Blanco Amor, que fora aparentemente o seu discípulo no Ourense, ten unha frase lapidaria e dicir, xa vou entendendo que son os galegos de América. As Irmandades da Fala soñaban con América, efectivamente. Estaban fascinados por Irlanda. Mais, a diferenza do que fora o caso de Basilio Álvarez, xamais foron en xeira de propaganda América. É dicir, nunca deron o paso que tentara Basilio Álvarez, en parte porque aprenderan da experiencia do líder agrarista Basilio Álvarez. Fora América pensando, sobre todo a Cuba, tamén a Bos Aires, pensando que ia ser o Parnell galego, é dicir, o líder irlandés que tamén foi a América e foi recibido, como escribía un galeguista porteño, en cheiro de moitedumes, é dicir, en olor de multitudes. Quizáis porque sabían desa experiencia non se atreveron, pero a maiores hai que ter en conta que as Irmandades da Fala en Galicia estaban aqueixadas por crónica inestabilidade, altos e baixos na militancia, e a maiores na Asamblea de Monforte, en 1922, esgazan entre os irmandiños máis ou menos republicanos da Coruña e a Irmandade Nacionalista Galega de Vicente Risco e o Grupo Ourensán. E a segunda Irmandade Nacionalista Galega a que se proxecta na Argentina. Nomeadamente, Risco encargou a Blanco Amor
tamén a Ramiro Illa, quen volve precisamente despois de facer o servizo militar, volve a Bos Aires, encargan que funden un grupo avencellado ING en Bos Aires. Ramiro Illa vai cun cargamento de libros, que el mesmo detalla na súa correspondencia, 150 exemplares da teoría do nacionalismo galego, de Risco e outros. Activistas como Pesqueira, Revestido, afástanse do movimento, en parte, eu penso porque empezan a xogar noutra liga, empezan a xogar na liga da prensa argentina. Illa Couto, ademais, ten unha vantaxe, que ten vencellos familiares en Bos Aires. Eu, como facendo un pouco de boa historia, este tema tratei 30 anos, ademais por primeira vez, curiosamente, nun congreso tamén organizado polo Consello da Cultura Galega, é dicir, Tempus Fugit, isto me pasara inadvertido. Ramiro Illa Couto era curmán dos irmãos Fernández Couto, dirixentes da Unión Estradense, autores teatrais en galego, na onda do galego chocalleiro e ao mesmo tempo agrarista, moi achegados ao agrarismo, sobre todo. Era moi amigo e despois sería consogro, e despois sería xenro de Foucault Lamas, Foucault Lamas Barreiro, cuxo fillo tamén sería galeguista. O seu colega Eliseo Pulpeiro, tamén viaxante de comercio, poría, digamos, o talento publicístico, que saberemos despois en que fructifica. E esas redes uníanse á actividade de Eduardo Blanco Amor, que era un intelectual inquedo que quería facer carreira literaria no Bos Aires dandy, cosmopolita, que comezou os anos 20. A estrategia de Risco era moi clara. Eu creo que despois do fracaso da Casa de Galicia era crear un grupo de elites, poucos pero vos. Iso dillo ben claro a Blanco Amor. E iso fan os porteños cando crean aquí se ve no centro, a revista Terra da ING de Bos Aires, onde basicamente se expoñen os postulados de Vicente Risco e da Irmandade Nacionalista Galega á esfera pública porteña. Como na Habana, tamén tentan os galeguistas asociarse á movilización anticaciquil das sociedades de instrucción e tamén de capitalizala en prol do galeguismo. Teñen pouco éxito. Na sociedade de instrucción empezaran a argallar, digamos, federacións. Unha é a Federación Provincial da Coruña, 1919, despois, máis importante, e que ainda existe na actualidade, con altos e baixos, e a Federación de Sociedades Galegas, que se crean no 1921. Pero ambas as dúas están dominadas, sobre todo, por activistas vencellados ao agrarismo, en algúns casos, sobre todo a Federación de Sociedades Galegas, o socialismo. E non só vencellados ao socialismo, con fortes prexuizos contra todo o que signifique galego e galeguismo. É un grupo, ademais, o grupo promotor da ING, sobre todo cando chega a ditadura de Primo de Rivera, que se esfarela, que non se entende ben, eu non acabo de entender moi ben que pasa aí. Illa Couto fai algún comentario pexorativo contra Blanco Amor, dicir, o poeta do grupo, eran caracteres que non se entendían. No epistolario de Illa Couto, que hoxe coñecemos grazas a, que foi conservado boa parte polo seu irmão, non hai ninguna soa carta sobre Blanco Amor, non se fala de Blanco Amor, é como se non existise. En todo caso, o advento da ditadura de Primo de Rivera en España, no setembro de 23, acaba con Terra, pero tamén abre outras posibilidades, nomeadamente algúns periódicos galaico-porteños, como Correo de Galicia, sitúanse contra Primo de Rivera, outros, como Nova Galicia, a prol. Isto que quería dicir? Que unha boa parte, ao contrario do que acontece en Cuba, onde todas as sociedades de instrucción colaboran coa ditadura, máis ou menos, se creen aquilo de que Primo de Rivera quere acabar co mal goberno, quere acabar coa corrupción, quere rexenerar o Estado, e, por tanto, pois, mesmo as sociedades de instrucción o que queren, na súa maioría, é que lles garanta, ou que se lles garanta que as súas escolas van seguir funcionando, os porteños, as sociedades porteñas radicalízanse, de maneira que unha parte do grupo galeguista primixenio ábrese a novas incorporacións, a líderes que xa non son recibidos, senón endóxenos, utilizando a clasificación de Huygens. Hai dous casos especialmente interesantes e un mesmo, diría, excepcionais. Un deles é o sadense Ramón Suárez Picallo,
home que procede do sindicalismo argentino, que estivo en varias escisións pro-comunistas, e que despois sae bastante queimado das disputas internas do sindicalismo argentino, e que evolúe cara ao galeguismo, aínda non sabemos como. Bueno, teño a miña teoría, pero non a podo dicir en público. E de outra banda, un socialista, o escolante Antón Alonso Ríos, outro destes bachareles, que despois ali é plumilla, pero sobre todo é mestre, interesado na pedagogía, e tamén achéganse algúns sectores republicanos. De maneira que un sector do antigo grupo galeguista, o prezo de rebaixar os contidos galeguistas, funda unha revista que probablemente é das mellores revistas que se teñan feito, non só na emigración galega, senón na Galicia de anteguerra, e mesmo diría tamén de posguerra, que é a revista Céltiga, da que, por certo, se poden consultar moitos números na página web do Consello, que nace da conxunción de algúns sectores republicanos, do xenio de Illacouto, do talento organizativo de Pulpeiro, dos recursos e dos cartos dun abogado, Domingo Rial Seijo, que era un antigo dirixente da Casa de Galicia. E dende esa plataforma, un ano despois, acceden ao liderado da Federación de Sociedades Galegas un grupo de galeguistas, nomeadamente Suárez Picallo, Blanco Amor e Alonso Ríos. Claro, a Federación de Sociedades Galegas xa non, neste momento, non tiña un partner en Galicia. A Federación de Sociedades Galegas estaba moi vencellada á Confederación Regional de Agricultores Gallegos, a Basilio Álvarez, ata o ano 23, o colaboracionismo dunha boa parte dos agraristas galegos coa ditadura, de Primo de Rivera, os deixa absolutamente desorientados. Basilio Álvarez pasa a ser un grande traidor, comezan boa parte das sociedades a aliñarse co Partido Socialista Obrero Español, pero o PSOE tamén ten outro problema, colabora tácitamente coa ditadura. E penso que esa é a fiestra oportunidade que aproveitan os galeguistas para dicir os nosos non. Intentaran no principio, pois o calan, non? É dicir, os nosos non. Nós estamos aquí, somos unha nova forza. Dentro da Federación de Sociedades Galegas, digamos, estes líderes acceden a unha posición de influencia, aínda que sempre van ter un inimigo asañado nos sectores socialistas que non son fondamente, como digo, antigaleguistas, mesmo diríamos antigalegos. Hai unha cita dun deles onde di que era o que consideraba que era o galego, que era, digamos, toda a cultura galega. Para él era un mundo das tebras caciquís. Cito textualmente, son esas tradiciones que huelen a bruxas, a feitizos y supersticiones desarrolladas a la sombra de una religión corrompida. A cita segue, porque falaba de, bueno, pois o galego son os cans ladrando na aldea, de todo aquilo, o cura, eso non. Entrementres, parte da antiga ING de Bos Aires, con algunhas novas incorporacións, por exemplo, empregado de banca Lino Pérez, o pintor Clemente López Pasarón, todos eles tamén bachareles na súa maioría, algún traballador por conta propia, o pintor Vicente Barros, pintor de brocha gorda, vamos, non de cadros. Fundaron a Sociedade de Arte Pondal, evoluíron cara a un independentismo máis ou menos retórico que eles chamaban integral, republicano e vagamente esquerdista. No 1926 publicaron un periódico, 4 números dun periódico, chamado A Fouce, rebatizáronse, inventaron unha palabra, arredistas, de arredar, en galego, tamén significa separar, entre 1930 e 36 van volver publicar A Fouce. Claro, isto de arredismo tamén en parte ven porque o independentismo catalán en Bos Aires é un dos primeiros que se empezan a chamar a sí mesmo como separatistas. Separatistas, aquilo que despois era un insulto, para eles era motivo de orgullo. Entón os galegos copian, non? Pero non nos vamos chamar separatistas que van en castelán e vamos chamar arredistas. Entre as dúas polas, entre os dous grupos, posibilista e arredista do galeguismo porteño, vai ter lugar pois, unha competencia, pero tamén certa colaboración dentro da FSG, dentro da Federación de Sociedades Galegas, cuxo control conseguen despois de que os sectores prosocialistas se esgazan no 1929. Produciron unha serie de congresos, de estrategias, de movimentos, cuxo detalle e aforro,
Os socialistas, os prosocialistas que crean unha nova Federación de Sociedades Galegas, a da Rúa Mitre, esta estaba na Rúa Belgrano, lévanse máis sociedades, máis asociacións, pero menos socios. Os galeguistas fican con menos sociedades, pero con máis socios. Tiñan influencia en sociedades como Unión Estradense, Hijos de Silleda, a Unión Quiroguesa e sus distritos. Había outros galeguistas que iban pola súa conta, por exemplo, unha escisión da ABC de Corcubión, aí xogou un papel un antigo membro da ING, que é Casto Insua. A partir, digamos, do liderado da Federación de Sociedades Galegas, os galeguistas tentan non só influir no seu órgano de prensa, el Despertar Gallego, senón, introducindo cada vez máis seccións en galego, senón que tamén levan a cabo a creación, ou tentan difundir un novo imaginario simbólico, insisten sobre todo nun tema que é Pardo de Cela, é dicir, que o Día de Galicia non sexa o 25 de xullo por ser clerical, senón que queren un símbolo laico, e por iso escollen o 17 de decembro, data da decapitación do marechal Pardo de Cela. Galeguizan as festas, eu recompilei datos, pero podolles dicir que entre 1926 e 29 un 16,7% das festas galegas de Bos Aires incluía o himno galego e un 27% obras teatrais en galego. Na Federación de Sociedades Galegas as porcentaxes eran case do 25% de sociedades que incluían o himno galego, case o 30% de sociedades que incluían obras teatrais en galego. Estes porcentaxes medraron a comezo dos anos 30. É dicir, había unha clara vontade de introducir un mundo de referencias, unha cultura política máis vencellada aos referentes galeguistas. Con limitacións, porque a valencia que se daba a moitos destes elementos non era a mesma e que alí. Por poñer un caso, Don Ramón Suárez Picallo palestrou no 1928 na Sociedade de Meaño sobre galeguismo, fixo un discurso acceso, etc., en galego. A seguir, conta o cronista da festa, un cadro típico da sociedade executou un cadro andaluz cantando pasadobres, e cito textualmente, ataviadas con os clásicos mantoncillos e prendido al pelo un clavel. Eso despois de ter pedido non sei cantas cousas de Galicia, etc. Os galeguistas tentaban facer política entre os inmigrantes da única maneira en que pensaban que se podía facer, e que realmente era a única maneira en que se podía facer, que era conquistando o liderado das asociacións, tentando galeguizalas dende arriba. Así o resumía Blanco Amor a Vicente Risco no 1929, cando día a Federación é máis nosa que nunca. Digo, don Vicente, non se impaciente. De momento, a Federación é nosa. Xa se fará galeguismo que teña que ser, pero de agora, nós temos que consolidar a nosa posición. E a mesma táctica, mellor que pior, seguían os arredistas, que tamén controlaban sociedades como Unión Quiroguesa, o boletín da Unión Quiroguesa, que vai sobre Quiroga, ten artigos de acceso galeguismo, firmados por un tal Antón Prieto. Tiñan presenza na Unión Provincial Ourensana e en outras sociedades. Isto quere dicir que logo todos os socios seguían estes postulados? Obviamente non, pero isto tamén se retrotrae o que comentaba esta mañá, que aos exilados facer política nas sociedades de migrantes implica ter que adaptarse aos moldes nos que se fai política nas asociacións de migrantes. Hai sempre unha tensión entre interclasismo, mensaxes, digamos, integradores e política e movilización política ou definición política. Os porteños eran neutrais no preito entre a Irmandade Nacionalista Galega e a Irmandade da Fala da Coruña, na propia Galicia, non entendían a escisión. De feito, algúns indicios indican que tentaron mediar para que se reconstituíse unha organización unificada as Irmandades da Fala. No 1928, Blanco Amor intervén nunha xuntanza con este motivo en Santiago. Ao fracasar estes tentos, Suárez Picallo viaxa a Galicia no 1928-29, porque vai de delegado á Organización Internacional do Traballo, delegado argentino, Organización Internacional do Traballo en Xenebra, e de volta pois para Ensala, que era de onde era el, vais a Coruña, Gasállano, etc. Dase de conta, estes se parecen máis a nós, son republicanos, son laicos. E, ademais, entre Blanco Amor e Vicente Risco, no 29 e 30, hai un afastamento moi claro.
que, sobre todo, cando Risco escribe dende Berlín, onde vai en viaxe de estudos, como ustedes saben, para algúns, en 1930, despois a volta escribiría aquel ensayo Mitel Europa, lle pon unha carta blanco amor que aquí en Berlín hai cousas moi interesantes, estas milicias do partido nazi son impresionantes, temos que aprender cousas deles. Iso despois apareceu como un entrefilete no periódico da Federación, que pasou a chamarse Galicia. Só podía vir de blanco amor. As cousas que aprendeu o Risco. Isto é o que explica que os posibilistas porteños, estes son os integrantes da Sociedade Nacionalista Pondal, ou parte deles, na banquete de despedida a Bieito Fernández, o presidente, que está no centro, en 1935, volveu a Galicia, con el todos os seus papéis, a colección completa da Fouce. Eu tive a sorte de coñecelo cando era estudante, en terceiro de carreira, que me abriu a súa casa e todos o seu mundo. Sen el, seguramente non estaría aquí, quero dicir, non estaría falando destes temas, estaría falando de outros temas, non? Eso explica que os posibilistas porteños, que en parte xa coa fundación de Céltiga, os estrategias en Bos Aires, indicaran o camiño, se apunten á Organización Republicana Autonomista Gallega, a ORGA, cando esta se funda, no 1929, dando certa prioridade ao republicanismo, porque os galeguistas, unha parte dos galeguistas das Irmandades, os galeguistas da Coruña, decidiron sumarse ao republicanismo, ás redes republicanas de Casares Quiroga e outros grupos, igual que os galeguistas de Montevideo. Pola contra, os arredistas seguiron o seu propio camiño, consolidaron un grupo non moi numeroso, identifiquei unhas 100 persoas como moito e uns 25 activos, que no 1930 deu o prelo quincenario a Fouce, a marxe da Federación de Sociedades Galegas, da que foran expulsos no 1928. A Fouce non tiña discurso, bueno, tiña un discurso, queremos independencia de Galicia, logo ás veces era independencia, pero era confederación, non se sabía moi ben, era Galiza sobre todo, era nacionalismo integral, en parte obedecían a miraxe irlandesa, a fascinación por Irlanda, en parte tamén catalana. O grande ídolo de todos eles é Maciá, Francesc Maciá, quen estivera na Argentina en 1928 e puidera entrar no país grazas ás xestións dun abogado socialista e deputado, Alfredo Palacios, que tiña vencellos familiares con Ponteareas, estaba cada 3x4 na sociedade de Ponteareas, e, por tanto, tamén coa Federación. E interveu en algún mitin conxunto con Alonso Ríos e outros. Cando Alonso Ríos ven no 1931 e proclama o Estado galego dende aquí ao lado, está pensando en Maciá, é dicir, xa tiña unha certa fascinación por Maciá dende aquela. Hai que dicir que fora de Bos Aires, na Argentina, había pouca cousa. Había un grupiño en Rosario, alrededor de Xosé Ares Miramontes, outro, do que sabemos pouco en Resistencia, Chaco, que mesmo editaba unha folla chamada Lar Galicián, que está no arquivo da Academia, e activistas aillados. En Chile, un grupo do que apenas nos chegou o nome, e que parece ser que eran independentistas e todo, chamados os Enxebres de Antofagasta. Igual era un grupo de gaites. Do grupo de Montevideo, bastante vencellado a dinámica porteña, pois xa nos falará a profesora Cajiao. En todo caso, no 1931, froito da converxencia entre republicanismo, galeguismo, agrarismo e certa orientación esquerdizante, a colectividade galega de Bos Aires experimentou unha ampla movilización en prol da república, unha república que querían que fose federal, sobre todo os galeguistas. Non tiñan moi claro que tipo de república federal. Isto non nos imos agora a poñer estupendos, pero sí que é certo que eles máis ou menos o modelo era o que consigan os catalanistas, querémolo nos. No abril de 1931, mesmo, están totalmente fascinados, cativados pola miraxe masianista, é dicir, igual que Maciá proclamou en Barcelona o Estado catalán dentro da República Federal Española, que aínda non se proclamara, pois eles querían algo semellante para Galicia. Xa entón, hai que dicir que, en certo xeito, Bos Aires era visto dende Galicia como a Galicia ideal, aínda que non se utilizase este termo. Isto fose acuñado por Castelao cando chegou a Bos Aires no 1940. Ademais, Bos Aires inflúe en Galicia. No maio de 1931, xorde a idea, neste caso de Montevideo,
de enviar ao país unha delegación conxunta da Federación de Sociedades Galegas e o Centro Galego de Montevideo. Tería que participar na política galega a carón da orga, pero co obxectivo de conseguir un estatus federal para Galicia, cando menos o seu autogoberno, e influir para que se crease un partido galeguista unificado. Bueno, aí partiron Ramón Suárez Picallo, Antón Alonso Ríos, un comerciante que, ademais, fora vogal do Centro Galego, Pedro Campos Couceiro, o primeiro que falou en galego, parece ser, nas xuntas directivas do Centro Galego. Non sei se é o último, pero en todo caso o primeiro. E un plumilla do Centro Galego Montevideo, Xulio Sigüenza, que previamente pasara por Cuba, se fixera galeguista en Cuba. Como é sabido, bueno, máis ou menos sabido, os dous primeiros farían política no galeguismo e no agrarismo durante a Segunda República, serían deputados, volverían ao Río da Prata anos despois como exilados. Pedro Campos Couceiro, que consideraba que a política non era o seu, retornou a Bos Aires. Xulio Sigüenza ficou en Vigo, dedicouse a outras cousas, no 1936, dende xullo de 1936, cambiou de bando. É dicir, pasou a aliñarse cos rebeldes. En todo caso, hai que dicir que a delegación galeguista tivo moitos titulares, a delegación de Bos Aires adquiriu un protagonismo moi grande na esfera pública galega, incluíuselles nas listas da Orga, por exemplo, despois do Partido Galeguista. Había tamén unha delegación que enviara a Federación de Sociedades Galegas da Rúa Mitre, dicir os socialistas, que pasou absolutamente desapercibido. É dicir, a batalla da imaxe, como diremos hoxe, gañaron claramente os galeguistas. E os galeguistas seguiron a ter o control da Federación de Sociedades Galegas até 1937. Bueno, este Suárez Picallo falando en Santiago de Compostela en 1933. Ben, para concluir, tratouse dun movimento de elites, certamente. Os galeguistas porteños non eran moitos, eran algunhas deceas. Eran, sobre todo, pequenos comerciantes, había algúns adiñeirados, na súa maioría eran bachareles, eran plumillas e inmigrantes de certa formación. A carta que xogaron foi influir no liderado das asociacións microterritoriais, en a FSG. Nos anos 30 mesmo atreveríanse co Centro Galego. Eso foi un proceso que, na miña opinión, cortou a guerra. En este senso, hai que dicir que o galeguismo en Bos Aires conseguir algo que as Irmandades da Fala non conseguiran na propia Galicia, que era a comunión co agrarismo antes próximo ás posicións redencionistas. É dicir, os galeguistas na propia Galicia, antes de 1923 e ainda despois, sempre soñaron con atraer as masas do agrarismo cara ao seu lado, e nunca o conseguiron. Aínda que só fose a través do liderado das asociacións, os galeguistas de Bos Aires sí que conseguiron en parte ese obxectivo. Entón, no espello porteño, os galeguistas de Aquenmar, os galeguistas de Galicia, crían ver un camiño. E os arredistas, pola súa banda, servían de espello de purismo. E, no fondo, todos arelaban conseguir o mesmo, é dicir, conseguir base social entre os membros das sociedades de instrucción. Como escribía Vicente Risco na sección que ás veces mantiña no Xornal Nacionalista Vasco Euskadi, en 1931, un artigo que se chama Los Galleguistas de América. E dicía, ben, os galeguistas de América son axitadores, son políticos máis profesionais que nós, saben moito máis das artes da axitación, non son ideólogos. E, conclúe Risco, son necesarios sempre que non só de ellos dependa a Galicia de mañana. Porque, en parte, eu creo que aí vía neses galeguistas porteños demasiada modernidade, demasiada política de masas o estilo argentino que trasplantara a Galicia a alguén como él, que era conservador, e provocaba certo refugo. E aí emerxían os presuizos clásicos que tiñan os galeguistas conservadores, probablemente contra os americanos, contra os retornados de América. Ningún deles era teórico, nin sequera os máis intelectuais, como Blanco Amor, nin os máis experimentados políticamente, ou os plumillas inquedos. Lino Pérez, que a mediados dos anos 20 ten certa atracción polo fascismo, que logo se corrixe rapidamente. Vicente Barro, Sebastián Guerrero, Prieto Marcos, etc.
Moitas veces o que facían era reproducir de maneira ecléctica os postulados galeguistas que recibían de Europa. Pero o seu xenio era outro, o seu xenio era arenga. Bos Aires, por tanto, foi un centro motor do galeguismo metropolitano dende mediados dos anos 20. Cuba, sen embargo, desapareceu, prácticamente desapareceu nos anos 30. Isto ten a ver coa propia relevancia, digamos, da colonia galega de Cuba coas crises cubanas de azucre, sen dúbida. Non? Pero tamén tiña a ver, do meu punto de vista, despois o podemos debater, polo feito de que os galeguistas cubanos non tiveron a fiestra de oportunidade, a oportunidade que se lles abriu os galeguistas porteños. É dicir, o Comité Representativo de las Sociedades de Instrucción da Habana, máis vello que FSG, era moito máis acomodaticio e apolítico do que era FSG. E o centro galego, digamos, tiña un control casi absoluto, digamos, o que era a circulación de elites dentro da colectividade galega da Habana. E tamén no caso de Cuba hai unha certa falla de renovación, de modernidade da inteligencia galeguista. É dicir, os maiores talentos, hai unha pegada cubana, mañá falará Emilio Insua deste tema, non? Hai unha pegada cubana ás Irmandades da Fala moi evidente, Armada Teijeiro, sobre todo Villar Ponte, pasaron por Cuba, pero nos anos 20 xa apenas hai líderes ou intelectuais galeguistas de certo relevo en Cuba. Está Fuco Gómez, do que despois se falará, fundador do Comité Revolucionario Arredista Galego, pero que era que inventou unha normativa propia do galego, que realmente o integraban o comité el e tres amigos. É certo que, no caso galego, eran elites galeguistas que operaron sobre sectores movilizados e visíveis da colectividade, non necesariamente mayoritarios. Así o suxiren o fracaso de algunhas grandes colectas. Houve procesos ambiciosos, a suscripción para o libro escolar galego, suscripción para adquirir a casa natal de Rosalía, meados anos 20, non acadaron os froitos agardados. Só a suscripción pro residencia de estudantes, grazas a iso temos os 3 colexios maiores da USC no campus, unha suscripción que comezou en Bos Aires, dinamizada por sectores galeguistas. Iniciativas máis concretas, máis circunscritas, sí que tiveron certo éxito. Por exemplo, o Seminario de Estudos Galegos foi apoiado en boa parte con cartos recadados en Bos Aires, a partir da chamada Institución Cultural Gallega. Con todo, en comparanza coa propia Galiza, sí que é verdade que algúns indicadores podían ser máis optimistas. Vou citar na máis un. No ano 1932, ao longo de todo 1932, o semanario Correo de Galicia abriu as súas páxinas a unha sorte de inquérito sobre a autonomía de Galicia e sobre o papel do galego na Galicia autónoma. Responderon 410 persoas. Das que un 20,48% declarábanse autonomistas, un 23,65% federalistas e un 12,4% independentistas. Ian con nome e ás veces con foto, é dicir, un retratábase. Só 27,6% delas declarábanse a prol da oficialidade ou exclusividade do galego, é dicir, cooficialidade ou exclusividade do galego na Galiza autónoma. É dicir, boa parte consideraban ben. Mesmo había independentistas que dicían sí, pero sen galego. Naturalmente son resultados modestos, é un inquérito que non ten ninguna garantía de representatividade, non está feito por profesionais, por sociólogos, etc. Agora, podemos plantexármonos unha pregunta contrafactual, é dicir, como terían sido eses resultados na propia Galicia en 1932. Pois probablemente terían sido bastante máis desalentadores para os galeguistas. Ben, con isto acabo. Moitas grazas.